A Federación Rural Galega denuncia que dende hai máis de 3 días a Oficina Agraria Virtual non permite dar altas nin baixas que conlevan perdas económicas e risco de recortes nas axudas, nin tampouco se poden facer estes trámites por teléfono e nin tan sequera nas oficinas agrarias comarcais están podendo dar ninguna solución ao problema. Un problema que, segundo Fruga, significa que as explotacións de vacún de leite non poden dar de alta animais que, por conseguinte, teñen que permanecer máis tempo na explotación co gasto en alimentación que isto supón nun contexto de forte crise no sector. E todo isto tendo en conta a indefensión no que se atopan as explotacións ante as numerosas inspeccións sobre a correcta identificación do gando cos conseguintes recortes nas axudas se as altas e as baixas non se dan nos prazos establecidos, que en ocasións son de poucos días, engade a Federación Rural Galega. Polo que non entenden como a hora de presentar o novo sistema de identificación de rumiantes a través da Oficina Agraria Virtual, o señor conselleiro do Medio Rural sae a publicitalo e cando non funciona e pode causar serios prexuicios. Escóndense, din, ante o fracaso e non dá a cara. Por todo isto, Fruga exixe solucións urxentes e inmediatas ao conselleiro, así como as oportunas explicacións.